Hola, soy Mencía, tengo 7 años y estudio en el CPIX Nogonera. Que as persoas que veñen desde moi lejos, como queren conocer máis cidades, pois así aprenden de máis cousas. E por que crees que ven tanta xente aquí? Para aprender máis cousas. Sí que me gusta, pero como se non conozco a naide, sempre me poño un pouco histérica. Pois nunha rúa que se chama Vía Romana e que aquí veñen ao polideportivo polo verán a pasar por aí. Pasan por aí para ir dormir despois ao polideportivo. A ver, unha vez falei con dos chavales que eran peregrinos que iban para o poli e víronme, empezaronme a preguntar, pero era de españoles. Solo unha, que falei con ela no Pazos, e en vez de falar chino falaba inglés. Eu, como sei un pouco de inglés, podíalle contestar.